O Colexio de Carril había tempo que viña arrastrando moitas deficiencias e tamén moitas polémicas. Parte delas quedaron hoxe saldadas. O centro estrea 4 novos aseos na zona máis próxima ás aulas de infantil, aqueles que se atopaban en peores condicións. Nos últimos tempos tamén se levou a cabo un cambio de tubaxes en todo o centro, sustituíronse falsos teitos e tamén se instalou iluminación LED. Son as obras moi importantes, que foi un compromiso adquirido pola Xefatura Territorial e que damos cumplimento deso, como a outras obras en Vila García, que estamos neste momento falando dunha inversión superior aos 3 millóns de euros durante a miña etapa como xefe territorial, e creo que é unha aposta importante por o que é a educación e o ensino público en Vila García da Rosa. Así todo, o centro ainda arrastra varias deficiencias pendentes de arranxo. Hai ainda moitos baños nos que non se actuou e quedan tamén outras melloras urxentes que acometer. Son consciente que dende que estou na dirección que le vamos pedido moito, pero bueno, o centro necesitaba un pouco que dixeron eles que se están seguindo por orde de prioridade todo, pois empezaron co cambio da cuberta, despois o da instalación eléctrica e o do falso teito e agora tocaba fontanería e como non queda eso, rematar toda a fontanería e todo o cambio de carpintería. Dende o Concello celebran as melloras levadas a cabo, aínda que apuntan que se deberán ter acometido con maior celeridade. As reivindicacións de tanto da directora e de dos pais de alumnos do Colexio de Carril foron atendidas con, bueno, non ca premura que todos deseábamos, pero sí se están atendendo e o Concello, por suposto, pues, colaborará dentro das súas posibilidades, como está facendo coa Consellería. A Xunta, pola súa banda, destaca o investimento feito neste centro nos últimos anos. O Goberno galego destinou 300.000 euros para melloras no Colexio de Carril. Dende o Executivo Autonómico salientan a cooperación entre administracións como mellor fórmula para ter a punto os colexios. Creo que sea línea, non? Esa línea a seguir, a colaboración entre todas as administracións, porque por un solo unha administración é moi difícil acometer todas as inversións que hai que acometer nos colexios, pero creo que esta colaboración que levamos xa nos tendo e desde logo é moi fluida en concellos como o de Vila García, pois evidentemente é a línea de traballo que hai que acometer, non? Segundo os datos da Xunta, nos últimos anos investironse en Vila García máis de 3 millóns de euros nos centros educativos, salientando a ampliación do IES Armando Cotarelo, a mellora da pista polideportiva do IES Miguel Ángel González ou a reforma da aula de educación física do CEIP de Rubiáns.